fai 80 anos rematou a Segunda Guerra Mundial, onde finaron 60 millóns de persoas. Hoxe, nós aquí, cidadáns europeos, erguemos a voz. Avergóñanos os nosos gobernantes e a Unión Europea, que non aprenderon as leccións do século XX. A Unión Europea, concebida como no seu día como un proxecto de paz, perpetrouse e traizoou a esencia de Europa. Nós, a cidadanía de Europa, tomamos hoxe, 9 de maio, o noso destino e a nosa historia nas nosas propias mans. Declaramos o fracaso da Unión Europea, poñemos en marcha unha diplomacia cidadá e rexeitamos a guerra planificada contra Rusia. Recoñecemos a corresponsabilidade de Occidente nos gobernos europeos e na propia Unión Europea neste conflito. Nós, cidadáns europeos, junto co proxecto de paz, o proxecto europeo de paz, opoñémonos á hipocresía descarada e ás mentiras que se están a difundir hoxe, no Día de Europa, nas cerimonias oficiais e nos medios públicos. Tendemos a man a cidadanía de Ucraína e Rusia. Formades parte da familia europea e estamos convencidas de que xuntas podemos organizar a convivencia pacífica no noso continente. Temos ante os ollos as imaxes dos cementerios militares, desde Volgogrado a Terriga, pasando por Lorena. Vemos as tumbas recentes que deixou esta guerra sin sentido tanto en Ucrania como en Rusia, mentres a maioría dos gobernos da UE e as persoas responsables da guerra ocultan e reprimen o significado que a guerra ten para a poboación. Nos aprendemos a lección do século pasado. Europa significa nunca máis a guerra, nunca máis a guerra, nunca máis a guerra. Lembramos os logros da construción europea do século pasado e as promesas feitas en 1989 tras a Revolución Pacífica. Reclamamos a creación dunha organización xuvenil eurorrusa inspirada na organización xuvenil franco-alemá de 1963, que puxo fin á enemistade herdada entre Alemaña e Francia. Exigimos o fin das sancións e a reconstrucción do gasoduto Nord Stream 2. Negámonos a que os nosos impostos se destinen a armamento e a bonificación en detrimento do estado do benestar e infraestructuras públicas. Non máis guerra. No marco dunha conferencia de paz da OSCE, pedimos a creación dunha arquitectura de seguridade europea con Rusia e non contra ela, tal como se establece na Carta de París de 1990. Reclamamos unha Europa neutral, emancipada dos Estados Unidos, que desempeñe un papel mediador nun mundo multipolar. A nosa Europa é poscolonial e posimperial. Nós, cidadás e cidadáns de Europa, declaramos o fin desta guerra. Non participaremos nos xogos de guerra, non converteremos as nosas mulleres e homes en soldados, nin en enfermeiras e en enfermeiros de guerra, nin aos nosos países en campos de batalla. Ofrecémonos a enviar de inmediato unha delegación cidadá europea aquí en Moscova para iniciar un diálogo. Non seguiremos a asistir impasibles ao sacrificio do noso futuro e do das nosas fillas e fillos no altar da política do poder. A cidadanía europea non esquecemos as vítimas que deixou a guerra por todo o mundo. Hoxe, máis que nunca, temos moi presente o xenocidio contra Palestina que está a perpetrar o goberno israelí coa complicidade dos gobernos e das institucións europeas. Denunciamos esa complicidade e exiximos o seu fin. Achegadevos e deixade as vosas flores como homenaxe a todas as vítimas das guerras e do odio ao longo de todo o mundo. A cidadanía europea lembramos cada unha destas ausencias insustituibles. Con este acto queda constituída a plataforma A Coruña pola Paz,
coa que continuaremos traballando de xeito permanente para exixir a paz mundial e a xustiza social. A plataforma está aberta ás adhesións de calquera persoa, entidade, colectivo, asociación que queira participar desta loita. Grazas a todas as que xa formades parte do proxecto. Asociación Veciñal Agra, Asociación Veciñal As Xunqueiras Mesoiro Bío, Asociación Veciñal Lonzas, Avenida del Ferrocarril San Cristóbal das Viñas, Asociación Veciñal Freáns o Freixo, Asociación Veciñal Monte Martelo, Asociación Veciñal San Cristóbal das Viñas Os Anxos, Asociación Veciñal San Cristóbal das Viñas, Asociación Veciñal e Cultural Oza Gaiteira Os Castros, Sindicato CUT Galiza, Brigantium Atlántica e Verde, Greenpeace, Marcha Republicana de Galicia, Modepen Coruña, Mundo sin Guerras e Sen Violencia a Coruña, Podemos a Coruña, Potenciemos, Sindicato de Elevación Galicia, Sindicato Labrego Galego, Solidariedade Galega, Unión Comarcal Comisións Obreiras a Coruña, Vanguarda Obreira.